Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar, programa 56, se non me falla a memoria, desta cuarta tempada. Estamos xa a piques de rematar este novo ano cheo de conversas, cheo de charlas, cheo de coñecer proxectos moi interesantes. Quedan, en principio, outras 4, se non me falla tamén a memoria, que hoxe estuve a ver un pouco gilipollas ca mente. Pero bueno, oides ver, cando sexa a última vamos a presentala como a última. Así que non hai moito misterio nese caso, como tampouco é misterio, como sempre digo, lóxicamente o título indica con quen estamos, e hoxe non me vou espallar aquí falando moito, porque, como está pasando últimamente, vou contar unha intimidade que igual non sei se me deixan contala, como está pasando últimamente, hai problemas cas baterías, entón non vamos a perder o tempo por se acaso se corta isto e non podemos rematala ben, porque xente, hoxe estamos con Dogo, vou coller aquí a chuleta, con Carlos, Xoán e Ángel. Eles son Dogo, que tal, como estamos? Moi boas. Moi boas, Buenas, que ¿qué tal? tal? Como estás? Hola, boas. Grazas por contar con nós. Non sei se se pode contar a intimidade da... Ai, non é moita intimidade, pero o da batería, pero bueno, é que está pasando últimamente, joder, é como... Xa é un signo de identidade. Completamente, o sea, baixei o portátil do curro, todo guai aí, todo colocado, e deixei o cargador. Polo tanto, estamos aí cunha conta atrás regresiva continua. Bueno, Eso pasa. Eu ao principio pensei que falabas de que había problemas cos baterías en xeral. no, Que tamén. digo vos unha cousa, que me ve últimamente as conversas, eu aquí abogo moito por respetar e por poñer en valor a figura dos baixistas e dos baterías. E isto é certo. Pero os baixistas non lle podes encomendar tarefas, porque ao final pasa eso, que se lle quedan os cargadores no traballo e hai que explicarllo ben pausadiño. Pero eso pasa porque os baixistas, os pobres, están xa tan acostumbrados a que nadie os teña en conta que xa eles din, pues, non fago nada, total, non pasa nada. E claro, Pa que? Pa mira o que que? pasa, hai que pois hai que poñer en valor e poñeros como importantes. Ainda que igual É non o como cando sexan, non pero levas o cable ao ensayo, joder, é como se total non vai soar, o sea, Claro, da claro. igual. efectivamente. Mira, hai moito que falar, hai moito que conversar, pero sobre todo hai un EP que vai ser un pouco o eixe central desta conversa que fai moi pouco que presentáchedes. Como vos sentides con... Falaremos de como comezáchedes, do proceso ata agora, pero como estades agora con este traballo publicado xa? Bueno, a verdade é que publicalo como tal, eu creo que para nós foi como un alivio, como un soltar algo que tiñamos aí dende fai un tempo, aparte, porque por unha cousa ou outra non activamos o tema da publicación do EP, e o feito de publicalo agora para nós é como soltar algo que tiñamos aí, que queríamos enseñar, que lle puxemos moito mimo e moito cariño, tanto a grabación como despois a todo o tema da promoción dentro do que podemos facer nós en contar co apoio dunha distribuidora, unha promotora, e a verdade é que foi como deixar sair algo e que a xente escoite e que teña a reacción que queira e que o escoite do modo que queira, pero que o desfrute como nos o desfrutamos facendo. Hai un Porque... proceso aí. Sí, Sí, o sea, hai un proceso aí que é como un proceso que nunca acaba, non? O sea, ti levas os temas ao estudio e dis, bueno, xa está, os gravas, bueno, xa está, os mesturas, bueno, xa está, fas a portada, fas o non sei que, fas tal, bueno, xa está, e ao final é como unha carreira continua, parece que nunca remata o tema, non? E agora sí que parece que estamos nese momento de que xa depende da xente, non de nós ou do que temos que facer, xa está entregado, deberes feitos. Además que supoño que tamén é un pouco un obxectivo, non? Que todos os proxectos, solistas, bandas, tedes como ao comezar de dicir, vale, hai que publicar algo, non? Hai que ter un EP, hai que ter un LP, hai que ter esa cousa xa como... Eu teño a sensación sempre dende fora que como o momento no que as bandas realmente comezades xa a vivir, non? Cando xa hai un proxecto X de 4 cancións, de 8 das que sexan, pero xa hai un conxunto de cancións publicadas baixo un mismo título, non? É como xa, ahora sí, ahora vamos con todo. Sí, eu creo que a carta de presentación que todos, ao final, para que a xente escoite, é unha carta de presentación para que eso, a xente escoite e que te teñan en conta e que sepa o que fagas e nada. Creo que non hai mellor maneira de presentar a alguén, un grupo, banda ou que sexa.
Porque claro, vos ahora estáis con este pedo que al falaremos máis en profundidade un pouco máis adiante, porque aparte a súa grabación, o seu lanzamento ven acompañado de boas novas, non? Como é gañar aí un concursiño, pero vos nacedes, se non me falla a memoria, porque non o apuntei aquí na miña pequena chuletiña que teño, que non teño un guión, pero teño aquí 4 cousas, no ano 2023, pode ser? Sí, eu creo que moi a finais do 23, Sí. non? Sí. Sí, empezamos Carlos e eu tocando así en casa. Bastí, veño eu, tiñamos así un par de temas que lle dábamos voltas. Empezamos secuenciando algunhas baterías e tal, e despois saltamos a Potenkin, a sala de ensaios e estudio, e ali xa apareceu Ángel. Mala idea. E claro, cambiou todo xa aí, é dicir, pasamos de tocar cun maquinucho que tal, que non sei que, de repente xa ter esa cousa máis orgánica que temos agora, que iso supoño que sería, pois, marzo, abril do Sí, máis ou menos. 24. Pode ser. Sí. Sí. O sea que... Non, rebobina un ano máis, non. Isto estamos falando de febreiro, marzo do 23, non do Exacto, 24. sí. Sí. O sea que estades Sí, foi final de... pañales. Sí, levamos pouco, sí. O sea, Ensayos menos aínda. sí, levamos Entre unhas cousas e outras, ensayos menos. encadenadas lesións aí, sabes? As temporadas agora son moi longas, hai moitos partidos e moitas lesións. Claro, A porque plantilla é xusta. plantilla, claro. é que esa ao final é unha das putadas, non, que sempre comentamos aquí, que tes as bandas que estás comezando, non, as moitas veces mal chamadas emerxentes, pero as bandas que estás dando os vosos primeiros pasos, que claro, da música por agora non se vive. No. Non, No, nin hai plan nin tampouco. hai plan. plan de eso tampouco. Non temos plantexado eso, o vivir o que sí, bueno, é unha cousa que facemos por, como se suele dicir, por amor ao arte. Pero- Molaba, tiñas que facer unha enquisa para saber cantas bandas realmente viven disto en Galicia. O sea, e eu creo que ten que ser pouquísima Mira, xente, en realidade. Podoche dicir, sen facer enquisa, podoche poñer un exemplo que o contou aquí nunha conversa que foi Mondra, que falábamos de que fixo a presentación do seu disco na Capitol, con dúas noticias da Capitol, e contaba el na conversa e dicía que co que gañou das entradas, que creo que eran 18 euros ou 15 euros o que costaban as entradas, co que gañou das entradas únicamente lle deu para pagar o alquiler da sala e o equipo, a xente que traballou con el, bailarines, a súa banda, fotógrafos e demais. Pero que desas dúas noites da Capitol, que son 1.600 personas as que entraron ali, non lle deu para un beneficio de dicir, vale, pois cos Capitol me levo un mes de sueldo. E creo que xa é bastante indicativo Sí, dos niveles de como está a música en Galicia. Bueno, en xeral no territorio español, pero en Galicia. Sí, sí, vamos, o exemplo con, sabes, perfecto, de dúas noites na Capitol cheo sold out, que fixo sold out as dúas noites, dúas noites. se non me lembro mal. Sí. Exacto. E dalle para pagar o alugueiro da sala e, sabes? E pouco máis, o sea, para non perder pasta. É É que que, claro, tamén se faz un traballo de promoción bo, aí tamén comes cartos. Si o que publicas o fas en físico, comes cartos. Sí, todo- É que todo vai sumando e ao final vas a... Queiras que non, ainda que non fagas unha publicación ni nada, ao final a música come cartos, vas a débeda sempre. Da igual o nivel que queiras levar. Un grupo de chavalitos de 17 anos que quere tocar, rompe unha corda da guitarra, gasta 8 pavos, sabes? Xa é perda eso. E nós ainda dentro do mal, pois tes uns traballos estables, ou máis ou menos, e podes... Tes un colchón, pero con un chaval de 18, 17 anos ou de 15, sabes onde cojones tira. É que... Pola pasta non é. Claro, no, pero vai dicir, coño, que é complicadísimo e xa empezar. é que Show me the money. É que isto, moitas veces ao final da conversa, moitas veces fago aí un test e un pouco fago a coña de non pregunto ás bandas, non vos pregunto polos cartos, porque sempre digo, acabas de sacar un EP, o EP costa cartos, os discos costa cartos, tal, non sei que, é un pouco en torno de colla, porque moitas veces pois, non me gusta falar directamente dos cartos, non? Porque bueno, non todo o mundo lle gusta expresar estas cousas que estades vos contando ou o que expresou Mondra, pero é a pura realidade, porque moitas veces
posiblemente, home, tanxugueiras, fillas da casanda, pois o que sei, no seu caso, pois, home, ricas non se están facendo, pero seguro que para poder Bueno, ter sí, un pero soldo, no seu caso seguramente sí que teñen, bueno, un soldiño e poden, pois, polo menos facer un colchonciño con esto. adicarse. Pero Sí, adicarse o ao mellor resto, ao 100%. que agora poste a mirar, por exemplo, o cartel do Castelo Rock, con bandas como Lisdexia, Capital Boscoff e demais, e vamos, estou seguro que no seu caso, o que cobran do Castelo, que cobran de X festivales e tal, pois o que decides é para pagar a promoción do seguinte disco ou para gravar o seguinte disco con Sí, suerte. o inversión. Inversión Inversión de equipo, porque sempre ao final fanche falta cousas. Si non tes unha PEA, bueno, un equipo Sí, de sí, sonido, tes que mercalo. Nós estamos neso. O sea, si queres unha cualificación, bueno, para reverb ou así, para as voces ou o que sea, tes que pagalo, que ao final Queres que a guitarra todo ou o tal. baixo sonen ben, non vale unha guitarra de 100 euros. Ten que ser algo de máis cartos. A batería. Eu aí discrepo moito. Bueno, Discrepo moito. home, sí, a ver, non solo importa a guitarra, é certo. É No, certo. pero xa nos entendemos. Quer dicir, calquer cousa que queiras facer, si queres comprar un pedal, xa tes que desembolsar. Se Si vas queres, con in-ears, xa tamén, como leves os in-ears, olvídate que tamén é Sí, un sí. pastizal. Todo, o sea... De todos modos, eu o levo máis alá dos cartos, ao final é algo no que metes moito tempo, moita enerxía, moito tal, e, joder, non podes facelo coa idea de que isto vai ter un retorno, sabes? Xa non digo de pasta, de recoñecemento, de, sabes? Ao final, eu moitas veces o entendo máis como terapia que como un rollo de dicir, é no que eu poño os meus cartos e o meu tempo porque me gusta, porque me cunde, non para que retorne nada, simplemente porque mola estar aí. Sí, eu creo que como moito sí que podes ter a mellor un soño, non? De dicir, pois me molaría tocar en este festival, me molaría poder encher unha Capitol, oxalá nun futuro, pois, X discográfica de aquí de Galicia ou de tal, pois me poida fichar. Ter esos soños un pouco como imposible, non? Pero ter un objetivo tamén, algo para poder aguantar todos Sí, sí. os problemas que podan surgir. Pero sabendo o complicado que é, o mismo que fago aquí, eu esta canle, igual nos comezos en algún momento pensaba que isto podía darme algo. Aos 2 meses dixen, isto que me dá coñecer bandas. Dame coñecer bandas, O sea, coñecer festivales, coñecer xente que está na música, que veñades vos aquí a tocar a Coruña, poder ir e dicir, ei, chavales, que tal? Que tal? Por fin vos podo ver, estas cousas, xa está. O sea, porque Sí, senón, olvídate, non dedicaría o tempo que lle dedico a isto, que ten a hostia, Que bastante. se non fose no. por eso. Claro, non, porque é unha cousa que faz porque che gusta. É o que entendo que todos os que estamos na música é porque che gusta. O sea, non é por outra cousa. E se o faz... Despois, si ama. Perdón. Di. No, digo, si despois pasan cousas a maiores de que pois o petas ou o que sea, pois benvido sea e guai, pero principalmente falo porque che mola e porque queres eso, en vez de pois estar ao mellor pois ir de tomar cervezas despois de sair de traballar, pois en vez de ir a tomar cervezas, pois vou ir a facer ruido e a joder os oídos para que cando teña 60 anos, pois teña que andar con sonotone. Lo que? Pero claro, é iso, ao final é un pouco que unha cousa que che gusta e coñecer esas persoas que tamén lle guste facer o mesmo. Pero Sonotone Fender. Sonotone Sonotone Fender, Fender. sí. Fender. Como ten que ser. Dan electro. Eso No, e ademais que eu creo que calquera persona en calquera proxecto musical, divulgador como meu ou calquera cousa que fagas, incluso meterte a estudiar unha carreira, como penses que por meterte a estudiar unha carreira xa vas a ser a gañar unha cantidad de cartos increíble, baste queimar cando salgas da carreira e digas, pois teño que traballar nun supermercado porque non me queda outra. Sí. E queimaste con todo. Sí, Está claro, lógicamente. está claro. É absurdo, e aparte é absurdo intentar pensar, obviamente hai que ter unha serie de obxectivos, pero intentar pensar algún día Universal me llamará e me dará millones. No, podes ter ese obxectivo, obviamente non vas cumplir. O único que podes facer pensando eso é frustrarte polo camiño, sabes? Sí. E o que mola é ir disfrutando o camiño que vas dando, os pasos que vas dando, Sin ninguna pretensión. sin pretensións, e Exactamente. disfrutar o momento e listo. E o que te vai habendo,
Pois é unha sorpresa. Claro, claro. Como que vai pasando, sí. É o mellor que podes facer, realmente. E como está sendo o voso camiño? Como foi ese momento no que dicides, estabades aí na vosa casa, pasades xa ao local, xa empeza a coller forma, como foron esas primeiras veces ou empezar a crear isto, a poñer os primeiros cimientos? Bueno, Pois aí xa vais vos que eu empecé tarde. Entón. non, pero bueno, eu creo que realmente empezou cando Sí. entraches ti, porque até ese momento era como unha cousa completamente distinta. Pa min, no meu foi raro. Eu tocara moito fai moitos anos, pero volver a tocar e a sentirme dentro da música e tal, para min foi como reatopar mogollón de sensacións e mogollón de cousas. E despois, eu creo que unha parte grande dese camiño inicial foi buscar como queríamos soar, onde íamos estar, porque hai como moitas cousas que nos poden molar os tres. Dicir, podríamos sonar moi stoner, podríamos sonar moi garaje, podríamos sonar moitas cousas, e como tirar para un sitio concreto e non espallarnos en 50 direccións ao mesmo tempo. Claro, é que eso é complicado. Al final, se todos Claro. tedes o mismo gusto exacto e tal, moitas veces xa sale moi claro, non? Pois facer rock, ou facer pop, facer post-punk, X. Pero cando hai a mellor máis influencias, chegar a ese punto de, vale, estamos todos cómodos nesto, ostras. Sí. A ver, eu, por exemplo, eu coñecía xa a Carlos de antes. Xa tocáramos, pois, cando éramos chavales nun grupo, Yo Play, fai cantos anos? Mi má. Bueno, pois con 18 anos, Sí, con 18 anos. pois xa tocábamos xuntos. E con el, pois nada, foi o primer contacto que tuve cando el me avisou e dixo, oye, queres te pasar un día por aquí que nos fai falta aí un batería e tal? E eu dixo, pero estás seguro que queres que vaya eu? Seguro. O sea, non habrá baterías millores que... Pero claro, non hai baterías e ao final tes que tirar do que hai. O Para ben ou para primeiro mal. xa está. Porque hai que ter un e punto. Sí, hai alguén que lle ten que botar as culpas e dir, joder, non foi a tempo. Claro. E eu tamén levaba mogollón de tempo do meu anterior proxecto, mogollón de tempo sin tocar. E, bueno, dixen, pois vamos, o sea, ir a probar, que tamén foi sin pretensión ninguna. Foi en plan, vamos a ensayar simplemente para ensayar. E nada, e aparte, como xa che digo, como el coñecía, eu sei dos gustos máis ou menos que ten, e temos bastantes gustos en común, tanto Carlos como eu. E despois con Xoán, pois a verdade, a medida que fun coñecendo, pois tamén vexo que fun vendo que ten os mesmos gustos que a min. Hai outras cousas que non, pero como eu teño uns gustos personales que ao mellor tanto non poidan compartir un como outro, pero nos gustos que compartimos, pois vamos tirando hacia esa dirección. Sí, Si como ir acotando, ¿no? Claro, si nos gusta esto, todos nos flipa esto, y facemos esto, pues, oye, pues vamos por este lado, ¿no? Solo de guitarra de 20 minutos? Non. Claro. Pero Este é como o círculo cromático do RGB, non? Ah, Que sí. se superposas luces, pois che dan os colores e no centro está o blanco. Pois nos neste momento estamos no blanco ese. Aínda que teñamos o noso RGB Sí, por aí e o CMYK e todo eso, estamos no blanco. é Intentamos, importante. por lo menos. É importante estar nun punto ou ainda que te vais un pouquiño desa gama cromática que vais un pouquiño para os lados, pero estar no sitio adecuado que vos enche a vos, non? Porque non tería sentido. O sea, eu sempre digo, hai bandas que podemos falar ahora de bandas que están sendo últimamente, que un día te sacan unha canción máis popera, outro día de repente te sacan algo máis metalero, te sacan X cousas, porque lles sale, lles apetece e están cómodos. Pero importa eso, estar cómodos, ser nun estilo concreto, si en varios, non? Que o que falamos ao principio, non é por cartos, é por diversión, pois vos tedes que divertir tocando o que vos gusta. Claro, e ao final o tema dos xéneros, non? Tamén é unha cousa que a medida que vas descubrindo podes desacotar, non sei se existe a palabra desacotar, non? Pero sí que podes expandir moitísimo o que é o concepto. E, por exemplo, no EP noso, no de Brutalismo, que son 4 temas, o mellor un pode sonar distinto a outro, pero ao final é o mesmo. É como non é como se dixeras este tema é reggae e este é non sei canto. Bueno,
ao final xa eso, polos propios gustos, polo propio concepto da música, pola propia instrumentación que hai, a forma de tocar de cada un, etcétera, ao final acaba saindo eso. Tampouco hai que facer tanto traballo de poñer límites para que non soe así. É algo un pouco máis natural que eso. Sí, incluso chega un momento no que a cousa respira soa. É dicir, que agora colles a guitarra na casa e dis, isto vai pa tema, e dis, pois mola máis por este lado porque é máis o que estamos facendo, sabes? E o mellor non te metes iso, pois ranchera descartada. Sabes? Non, neste disco non vai. Pero Lástima, en algún momento unha En algún rancherita... momento, claro, a post-rancheira está a caer. Eu creo que será os dos últimos discos que pagamos. O último, sabes? Será... Está chungo. Sí, antes do Greatest Hits, unha rancherita pos... De todas formas, non credes vos que... porque eu cada vez teño a sensación de que hai máis estilos, o sea, xa é post-punk e non sei que, punk, mételles 50.000 etiquetas, que antes era moito máis sinxelo de definir todo, e joder, ahora nos complicamos en meterlle 50.000 etiquetas ás cousas, cando antes, pues, oye, rock, xa está, puto, a la vega, toma por culo, xa está. Sí, Sí, de feito pasounos outro día que, bueno, para facer unha solicitude nun programa para, bueno, polo tema de bandas e tal, e poñanche o que, o sea, o teu estilo, e era en plan, claro, moitos que había aí eran en plan, realmente non caso nin con este, nin con este, nin con Sí. tal. É rock, sí, vale, ten a súa esencia rock, ten o seu rollo shoegaze, noise, que hai un mogollón de tal, pero que ao final, sí, temos a tender a dicir, non, isto é post, non sei que, non sei canto, pero Sí. ao fin e ao cabo parte sempre da mesma base, non? Que ven sendo, bueno, o rock, pero un pouco máis distanciado, pero Música con guitarras, Sí. sería e con Music- distor, e con reverb, e nada, reverb a tope. Música, ao fin e ao cabo. música, claro. Música, Claro. que é o importante, mira, claro. Tedes o estilo, tedes xa empezades un pouco a poñervos no punto no que estades cómodos. Como foron os seguintes pasos? Como fuchedes dándolle forma á imaxe, a todo ao que rodea a banda? o demais, o que non é música. Sí. Vale, aí- O que é menos importante, pero por desgracia importa moito máis ás veces. Pois aí temos unha sorte da hostia que tanto Carlos como eu vimos audiovisual, diferentes ramas e demais, entón foi algo que eu, por exemplo, son moi consciente de que hai un mogollón de bandas que lles pode supoñer pedir un montón de favores, gastar cartos, facelo mal ou tal, e que nós temos a sorte como que nos ven, como que está no repertorio, non? Entón, é algo que sei moi guai. Entón fixemos aí como un reparto aí foi un pouco curro de oficina, en realidade, coordinado por este señor, de que fai cada cousa cada un, que día se publica, como sae, a portada deste single xa está, non está, o videoclip de tal, e moito curro de produción audiovisual detrás diso. Que parece unha parvada, pero igual pues lle metemos meses, o sea, literalmente se fora curro pagado sería a pasta que non temos para isto. Claro, é que eso, o que decía, é o que debería ser menos importante, non? Cando tedes un proxecto que vos, o lóxico, sería poder dedicarvos única e exclusivamente á parte musical, a compoñer, a gravar e demais, pero claro, está aí, e oye, polo menos o que dices ti, tedes a sorte de poder facelo vos, que ostras, pagalle ti a un diseñador para que faga 4 portadas de sinchelos ou faga unha portada de disco ou faga outras cousas que a pouco que pagues máis cartos hai Sí, que sí. gastar. Sí, Sí, de feito é moito máis doado si o fas ti, digamos, no sentido de que non precisas de que traballe outra persoa e ter que decirlle o mellor por compromiso, sí, me encanta, sabes? Nós, ca sinceridade nosa que temos entre nós, é moito máis fácil facer ese tipo de cousas. Vale que poidas botar tempo facendo algo, pero se a alguén non lle gusta, se di e se pon todo en común e listo. E o varía
é a persoa que o fai nese momento. Entón, non supón eso o que diste un desembolso de cartos ou involucrar a unha terceira persoa e facer as cousas un pouco por compromiso. Pero bueno, y de- igual, independentemente sempre involucras a persoas. Sí, claro, obviamente. Porque, bueno, por exemplo, para facer o, De feito, o logo, o logo este o logo aquí, de Dogo, O logo de Dogo. ese, bueno, pues fíxonolo un amigo noso que é Lois Brea, que, bueno, era era o cantante de Trajano, máis tamén o grupo, bueno, Lois, non sei se o coñeces e tal. E despois, por exemplo, o videoclip, pois, de Cío, Sí, aí pois, empezamos a liar a xente porque xa de... claro, Hai actores, tal, hai xente polo medio, entón é un poquinho máis Claro, que ao complexo. final tamén sí que lías, necesitas sempre axuda, que, a ver, sempre necesitas, e sobre todo cando empezas un proxecto que estamos sós. Que dicir, non temos nadie que nos empuxe ni nos leve da man. Ao final necesitas axuda. Claro, Bueno, Ahora, a mí mola que creo que isto é importante tamén, que é o tema de máis alá da produción en sí misma, de que seamos capaces de producilo, tamén eu creo que todo o visual que ten saído con relación ao grupo é algo que ten moito, tamén porque o estamos facendo nós, non? Toda esa idea do brutalismo, dese deseño así bastante minimalista e bastante duro e áspero, creo que é como literalmente como a extensión visual de como soamos, non? Entón, creo que é algo que mola que este na nosa man e que teñemos a sorte de poder facelo. Máis alá do tema produción, non liar a xente, non gastar cartos e tal, é moi guai, o sea, o deseño de portada e tal é de Carlos e foi un achádego de que é así, o disco é así por dentro é igual que por fora. sí. Claro, porque eso sí que é verdad, Claro. que conseguir transmitir como queres unha portada, como queres un videoclip incluso, como queres isto, podes contratar a unha persona que sexa maravillosa, sexa o mellor diseñador, o mellor director, o mellor X, pero claro, moitas veces cando son proxectos ou discos como o vos, o que hai un trasfondo, unha identidade, hai un universo, non? Conseguir transmitirlo é complicado, e polo menos vos o tedes, e xustamente vos iba a preguntar se fora moi complicado traspasar da música ao visual, pero bueno, polo que me dicides, bastante sinxelo, non? Sí, eu creo que bueno, foi creo que seguirá sendo bastante natural nese sentido, porque xa a propia música xa pide algo e non sei explicalo tampouco con palabras, é algo que está na cabeza e que vai saindo dunha forma ou de outra e vai atopando o seu camiño de forma visual e está ben chegar a ese punto en común e poder falar as cousas e decir, mira, no, tío, esto non se te está yendo la olla ou pero non tampouco temos ese tipo de problemas, non? É algo moi natural. de momento, De de momento. momento. Claro, eso tamén, o sea, cando ti presentas, por exemplo, o diseño da portada, o resto que como, vale, sí, aceptamos ou hai debate de cámbialle isto, cámbialle outro. Pois foi bastante, no, foi bastante natural en todo, porque o nombre xa o tiñamos de un principio, o nome do EP como quería ser, que foi o primeiro que se liu, Sí, Brutalismo. brutalismo. E despois a raíz deso, pois un día enviaches unha foto. Sí. Envía unha foto do que ven sendo a portada. E non sei como foi, pois, ostras, pois, no, dalle a volta. Ao revés, home, ao revés. Non Que ves pasa? que deixas un baixista e que ni É que non, promocionar. por que lle seguides deixando as cousas aí? Por que lle seguides deixando as cousas? E foi eso, fomos engadindo, pois, unha cousa, pois, ostras, molaba algo así, pasámolo por WhatsApp, ademais, foi todo. Pois molaba algo así, pois tal, non sei que, e fomos engadindo as cousas que íamos vendo que lle quedaba guai a portada cando aínda nin sequera estaba feito, Sí, cando nin sequera estaba feito o EP. eu creo que non estaba nin grabado. Nin grabado, Tiñamos creo que o non. deseño Sí. e non estaba O sea, casi nin O sea, grabado. eu preguntando se fora complicado levar a música ao diseño e resulta que o diseño veu antes que a grabación. Sí, pero porque xa formaba parte do mesmo. E eu creo que, de feito, ten bastante que ver con como traballamos en xeral con calquera movida. Alguén leva algo, e sobre iso matízase, cámbianse cousas, se tira para diante ou para atrás, pero xeralmente non hai un que va por aí, non é? Sabes? É como un camiño que vai chegando dun xeito moi natural. Sí, é que llevamos dando forma. É Sí. que eso, Carlos, ou
eles son os que traen as cancións, lóxicamente, porque ca batería meter aí é complicado, pero algún día hai de facer valórate, unha base. valórate, No, podes Unha- traer cancións tamén, valórate. Podes tamén unha traer base cancións aí ti. rollo reggaetonera e veña, facer aí, no, pero suelen traer eles as cancións, non? Ou traen a Carlos ou a trai Xoan. E a partir de aí, ou envía un audio, oye, pois teño isto, vale, perfecto. E o día seguinte, a semana ou cando 3 meses os despois. 3 meses cando coincidimos no local, tocamos esa canción o que sea e vamos dando forma, o sea, vámola moldeando como nos vamos vendo. Porque eu teño a miña maneira de tocar, Xoán ten a súa maneira de tocar e Carlos ten a súa maneira de tocar. E ao fin, o que trai el dun principio vai a sonar totalmente distinta, que é unha cousa que diste bastante do guizar, Sí, non? do guizar as Guizar cousas. as cousas. Pois vámonos guizando en cada ensayo e hai cousas que, lóxicamente, non saen e quedan aí apartadas, a veces, porque Si non estás é dando, intentando darlle moito e non sai. E de feito pasounos outro día, unha cousa que levamos con a canción, pois non sei si 3 versións ou 4 3 ou 4 versións, versións da mesma non a dábamos pillado, o sea, tiñámola como construída, pero non acababa de gustarnos. E eso, e outro día, sin ningunha pretensión, estábamos pois tocando tal, non sei que, e saleu algo que xa nos coincide a todos. E agora faltaría os flecos, remataron a cousa, remata tal, pero eso, é bastante orgánico a maneira de nos traballar e de facer as cancións. E xa te digo, o tema do visual, pois foi acontecendo, ostra, pois mola esta, pois molaba isto, non sei que, pois non sei que, tal. Realmente este grupo é un grupo de WhatsApp, Sí. sabes? E ten varias, o sea, a veces facemos música, a veces tal, a veces quedamos para facer entrevistas, pero realmente o meollo é un grupo de WhatsApp, non? A parte sería moi gracioso coller como moitas desas versións, é dicir, ocorreuseme isto, non? Que a veces é unha cousa como bastante elaborada, que xa ten unha forma ou tal, e outras veces é un 4 acordes ou un ruido, ou cousas moi raras. Se algún día tiveramos un público que quixera escoitar todo iso, sabes, sacaríamos unha caixa ou algo así, xa de versións rarísimas das Mierdas de movidas. dogo, de WhatsApp. Sí. No, pero Dogset. Sí, casi é mellor en pendrive. No, pero molaba que fuera un o WhatsApp, ¿no? Ah, WhatsApp Venga, en sí. poder facer así. Un móvil, un smartphone. Oye, guardade esa idea que nunca se sabe. Oye, falábamos de Molaba. que tal, pero Sí, corta por si acaso, corta Para que non me quite nada. En plan, Eso si o fai Radiohead. vive minuto a minuto tal. Aquí es cuando discutieron. Mira a Tom mandando a... Aquí salió del grupo. Uy, uy, uy. Pero está guapa esa forma que tedes de crear, porque é un pouco o que falábamos, o que está sendo como a liña conductora desta conversa, que é a diversión, pasalo ben sen nada máis, que, oye, alguén leva algo, e non é, no, porque, no, veña, vamos a tocar sobre isto, vamos a ver o que sai a moldear, porque ao final a arte xeral é moldear, é darlle forma a algo, un cuadro, e facer un garabato, e depois sobre o garabato ponlle cores, valle poñendo cousas, e pode quedar unha obra increíble, non? É máis divertido todo. Así. Sí, a ver, que conste que tamén hai matrimoniadas, é dicir, se colléramos ese grupo de WhatsApp, hai matrimoniadas de que non me contestaches o WhatsApp en 2 días, sabes? É que tal, é que ese tema non mola porque patatas, sabes? O sea, hai moito diso. Ten que ser tamén, joder, home, Sí, non é sí, a a ver. relación que sexa perfecta, escapa de aí. No, É que, a ver, ten moito de relación isto de ter unha banda, O sea, ten moito de aguantarse, de dicir, ai, sabes, sabes, esto voullo pasar, pero esto non, tal, esto, ai, me cajo no e eso mundo. que non estamos prácticamente diario ensayando como mellor pois bandas que están Por iso discutimos por WhatsApp. por eso sí, pero non o levamos despois ao terreno do WhatsApp despois de ensayar. Molaba. Sí, Sí, claro. que fora... Home, a ver, consello dunha persona que non ten nin Pues, puta idea. notate, Como consello, esperada a discutir, a levar uns cuantos anos, anunciades que vos separades, faces unha xira de despedida, e despois aos 2 meses dices, xa estamos outra vez arreglados, e volvedes. E gañades cartos entre a Claro. despedida e o regreso. E aí xa faces a Claro, vida. e tamén que a alguén lle importe, non? Que nos Tamén, separemos, tamén. sabes? Que alguén lle dé un like, que pena, un algo. Un corazón partido pola ¿Se mitad. nos habían separado? Sí.
Ahorita, imagínate separarvos, anuncialo e despois unha despois dicir volvemos e a xente. Como que volvedes? Pero cando vos fuxedes? Pero ¿quién es esa peña? Pero cando marcharon. Quen foi? Foron Monteperdido, un destes, non? Que se separaron este verano e puxeron nos hemos enfadado, nos separamos. Sí. E foi todo o comunicado que fixeron. Encantoume eso. En plan. A ver, digo chico a cousa. Sí, creo que sí. Sí que separaron, sí. Bueno, pues... Ostras. A ver, pero tamén che digo a cousa, prefiro comunicados de mira, nos hemos enfadado, nos separamos, e non mierdas de outras bandas que despois Sí, dicen, non, nos separamos e facemos unha gira de 4 Sí. anos para separarnos, para despedirnos. Exactamente. E vives de rollo que te vas a separar. Sí. Mismo leemos comunicados de, bueno, nos vamos a dar un tiempo como banda, vamos a empezar nuestros de la proyectos en convivencia. separado y pronto nos veremos y volveremos a tocar juntos, muchas gracias. E xa distí, no, a ver, no, se han dado un tiempo, no funciona. O exemplo máis sangrante, non sei se o controlades, o de Izal, que Sí. Izal, sí, no, se acaba el proyecto, Izal como se separa, as dúas como te semanas, vas a aparte foi as chamar? 2 semanas, empeza un proxecto solitario. Voume chamar Miquel Izal. Canto as cancións de Izal, pero como... Tío, É outra movida. Pero aparte, bueno, polo que tal Izal xa era Izal, o sea, era no, él, claro, non? era él. O sea, as letras... Claro, era como Bon Jovi, non? Podía verse Sí, vir o tema. claro. que As igual. cancións eran Quer decir súas. que non era unha banda como tal, como por exemplo nós, pois que temos a nosa opinión, por así dicirlo, cada un terá menos relevancia ou non, pero no, pero cada un ten a súa opinión. Pero no de Izal creo que era el lo Era que él. cortaba o bacalao. As letras Claro, eran él. Claro, Sí, eu sí. que non, o sea, non vexo sentido, non, o sea, de pasar a Izal a chamarte Miquel Izal, en plan, queda con lo que estás, que xa estés o sea, non, pareceme. Pero bueno, eso hai para falar como grupos que se deixan para facer a mesma música e decir, para que te separas e vas facer o mesmo. Pero claro, tamén a mellor hai malos rollos, eu que sei, aguantar ao final é como no traballo. Cansa, desgasta e estar ao mellor de xira con bueno, non somos 3 ainda máis ou menos podemos chegar a acuerdo rápido, pero se imagínate un grupo de 6 ou de 5 aguantar aí moito tempo, pois supoño que tamén é complicado. Sí. Que se... Sí, como ter Claro. é máis fácil ter unha parella cunha trieja, é máis fácil unha trieja Sí. cun cuarteto. Eu creo que, sabes? Por eso sempre digo, a veces digo, joder, ter un proxecto solitario é jodido porque tens que facer ti todo, pero ao mesmo tempo non te enfadas con nadie. Xa está. Estás ti solo, Xa. te enfadas contigo mismo no espello. Falaba como que te moito. separaras de ti, pues lo dejas. No te aguantas. E sacaras un proxecto novo a semana seguinte, non? Toco a guitarra, pues no, e a seguinte No. semana tocando baixo. Xa está, proxecto novo. Pero tamén parece moi complicado, o sea, metió na dinámica do grupo o rollo de que ao final se faz algo ti só, a falta de feedback, incluso a falta, bueno, seguro que tío falaches con el tamén, Grande Amore, non? Sí. Que nuno ao principio estaba só e estaba farto de andar por aí adiante só como a un can e tal, e ao final entraron elas no grupo tamén para ter un grupo, non para estar viaxando só de triste por España adiante. Oi, aparte, non é o mesmo, ou polo menos non encaras o mesmo un concerto, pois con un certo respaldo de ter a varios, sabes, o teu grupo, que queiras que non te defenden do que sea, que estar ti solo. Sí, que E pensando en malos plan- concertos. Por exemplo, un concerto malo que sexa malo, que acabas estás ti solo e ti, hostia, non veu xente ou veu 2 personas, Xa. estades os 3 e é como, bueno, mira, nos o fixemos de puta madre, o defendemos e vos animades. E además Sí, que- siempre va a haber desde que- algún optimista Y ese alguén si que no- botar a culpa, joder. Claro, Claro, tal cual. Claro, pero si estás ti solo, en plan, a quen lle bota a culpa? Ai, o cacharro, non funciona. tocaches moi rápido. Está desconfigurado. Ya me lo han tocado. Mira, estamos falando deste EP, non, saliu xa a portada, falamos un pouquiño, un EP que gravachedes en Estudios Mans, a Correcto. raíz de gañar un concurso que tivo lugar no Festival da Luz. Bueno, foche de finalistas de varios grupos máis, de uns 4 grupos que se presentaron, tocachedes no Festival da Luz, como xa falei con vos nunha conversa que creo que sale o mes que ven Mondo Sonoro, non controlo moi ben cando vai salir, eu mando as cousas e non sei ben como vai a ser. Xorde. Cando saia. Cando saia oídes a ver, que xa vola pasaremos, que eu estive ali, non vos puiden ver, pero joder, que guapo, non? Como dicíamos, falamos daquela, que guapo, non? Xa que sexas finalista dun concurso que sempre
xa o feito de, oye, estás seleccionado entre X proxectos, está guai. Sí. Está moi guai porque, a ver, é o que te digo, son as cousas, e aparte isto foi super sorpresa total. O que falábamos antes de que as cousas veñen así, ou polo menos no noso caso, que veñen. E foi un día que fomos a ensayar e dixetes, por certo, bueno, terminando o ensayo, por certo, temos Estamos. que ir a tocar non sei que estamos de finalistas no tal. E nos, pero cando te anotaches? Anoteime por anotar. Pois o típico, anoteime por anotar. Sin maior pretensión. E a ver, queiras que non, sempre che dá unha alegría, en plan, ostras, bueno, pues mira, cousas que estás facendo, polo menos, oye, entre o que fixeches, alguén lle molou. Alguén lle molou. Entonces, estás aí. Bueno, pues guai. E despois, pues o de gañar, pues, o sea, a todo, non nos vamos a engañar, a todo o mundo lle gusta gañar. Si O nos sea, feito cando gañamos ali e dixeron o noso nome, pensamos que éramos porque sí. porque éramos os terceiros. Sí. Claro, Pero sí, que non, de feito dixeron, no, sodes os Sodes vos, sodes os vos. gañadores. Dixeron o vosso nome e vos como, Claro, bueno, pues vale. non puxeron, claro, estábamos ali, estaba tu futura exmujer e estaba Rojo Mera. E de repente estaban ali, saiu o xurado e dixeron o noso nome, entón nos pensamos terceiros, agora Claro. sairá o segundo, están llenando aí misterio eurovisivo. Pero non, xa era, o sea, si era como, hostia, sabes? Claro, que foi un pouco así que tampouco que non íamos ca idea de gañar, o sea, íbamos ca idea de tocar, guai, o que pase, pois pasa. Sí. A ver, mola, é dicir, sí que era moi guai o rollo de saber, bueno, xa, de feito, só con estar de finalistas xa grababas, non? Sí, correcto. Pero o rollo de, ostra, imos gravar un EP, imos facer un vídeo, tal, non sei que, de repente, pois, dache unha perspectiva, dache pois hai un sitio onde ir, sabes? Que a veces é o que falta nos grupos, non? Que estás aí indo ensayo, tal, non vas a ningún sitio, estás enganchado, de repente como empurra, tiras para diante. A verdade é que mola moito e non é non somos corporativistas de man, nada, claro, no, pero mola o que fan nese sentido, non? De poder darlle a bandas que non contan con gañar, nin con gravar un tema, nin nada, bueno, pois que exista esa posibilidade e que polo menos toda a parte esa de darse un pouco a poder darse a coñecer, porque non é darse a coñecer directamente, porque Pero ter unha axuda. pero ter a axuda esa, o soporte ese para gravar un EP ou facer un vídeo ou tal, joder, é algo que se agradece moitísimo. É algo que calquera grupo opta quere optar a ter cando está comezando, claro. E aparte, jova, a experiencia tamén de chegar a un sitio, a un estudio, e un estudio que cando entres en plan, vaya animalada, Claro, sinceramente. sí. O sea, temos conta. gravados en sitios, perdón. Sí, que eso xa conta. O sea, o sitio onde tocas, que, joder. Claro. As fotos que temos aí, sabes? De cando lle contemos os nosos netos, mira, unha vez gravei un disco, sabes? En Con plan, quen gravaches? Tu abuelo aquí. Con quen gravaches? Con Dave. Con Dave Amoevo. e con David Paredes tamén Dave. estaba ali. Deixa abaixo de 5 cordas que sobran Sí, eso é un 4. pouco. Sobran 4. É que o puto Dave, que eu o coñezo personalmente, teño compartido posconcertos de Amoevo, teño compartido algún momento tamén de coincidir en festivals e demais. Joder, é un tío de puta madre. Claro, nunca vim traballar exactamente, pero é un tío de puta madre. Por lo menos neso. Super fácil. E non, e o fixeron todo super fácil e tal, o sea, chegas ali a mesa posta, é dicir, todo Sí. microfoneado, todo Que colocadísimo. podía ser de outra maneira, que o mellor é o típico, mira, gañachedes un Sí, concurso, ni me mato, sabes, tendes o típico. Eu doulle aquí o play. Dalle tal, gracias, veña, pista. E a verdad que foron, en ese sentido, moi guai traballar con eles. Agora parece que hai noutro sentido no que non. Como? Nese sentido, No, foron... no. En outro- no. Peña chunguísima. Está metrónomo, o metrónomo está sobrevalorado. O metrónomo está sobrevalorado. Non queredes algo natural? Pues ya está. No, pero me refiero que jova, moi guai traballar con eles no sentido de que moi atentos, sabes, o típico de dalle o tempo, non sei que, parade e a axuda que toda Sí, que mira, temos hai que vivir. unha anécdota aí cando empezamos a gravar as voces, que evidentemente foi o último de todo,
e dun xeito cero invasivo, David Paredes, por exemplo, hai un piano ali en Mans, un estudio con piano, e entrou ali, creo que tanto nas túas liñas de voz como nas miñas, de repente como que nos fixo así un par de propostas de proba a cantar esta nota e tal, e non sei que, pero cun rollo cero invasivo, sen querer cambiarte a canción, nin cambiarte o rollo, nin nada, Para ir a de, mira, este toque, molache, e hai cousas que ao final quedaron, hai cousas que non, non? Pero de repente, ese xeito de tratar a xente, de facer piña e non ser, porque, joder, eles que están ali todos os días, que ven pasar por ali a xente, tal, podrían ser súper de, a ver, chavalín, Sí, No, súper. canta esto. Claro. E para nada, o sea, moi guai, él es moi guai. precisamente, ao final, isto se pode entender, non? O concurso, todo o que envolve isto, se pode entender como unha opción de Estudio Mans para dárseles a coñecer de cara á xente. Claro, vida a gravar. E os traballadores dali, que son os dous, Dave e David, que digan, me veñen ahora, me traen estes tres pailans aquí, teño xa bastantes Sí, sí. cousas que teño que gravar aquí, mil movidas que facer, e me veñen estes tres, a ver, sí, grabade. Sí, chavales, de puta madre, genial, veña, ala, hasta luego. Sí, Ah, exactamente, sí, sí. o rollo, veña, grabate pa casa, veña, Sí. tal. En ese sentido, no, en ese sentido vino, o sea, súper profesional, pero en todos los sentidos, como si hubiésemos nos, en plan, pues Sí. pagado ahí, y pues, oye, vaya a quedar... Igual si pagas danche un masaxe ou algo, non o sabemos. Non o sei, non o sabemos, No pero... futuro igual en esas- se pode ver eso, Habrá que probar. Pero tamén é certo, Pero en ese aspecto- tes opción de ter unha palaxe, ou todo, tes eso, un estudio con piano, tes un equipo Claro. que sei que o equipo sí que, o equipo de grabación que teñen ali, Sí. non é Sí, calquera cousa, simplemente o sitio onde está, todo onde é, como está montado todo, a madeira, todo o que teñen, que, joder, un sitio de puta madre, que é verdade, que para acceder sendo unha banda novel, pois, oye, igual é complicado polo que poden cobrar, non sei canto pode costar aquelo, pero igual vos é complicado poder entrar. Esta maneira, pois tamén unha experiencia que a vos, máis alá de como salga o EP e demais, coño, xa gravachedes nun estudio guapo que vos dá para o futuro tamén unha idea de, pois, ides a outro lado, pois, hombre, pois saber un pouco como queredes gravar ou como se pode gravar. Sabedes que o sonido que queredes levar ao disco, pois se pode facer. Que non vos digan que non, Sí, que non sí, vos sí, digan, correcto. non se pode facer, non. Pois sí, se pode facer, mira, aquí se fixo. Sí, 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 tal cual, tal cual. E de feito, eu creo que como que o disco soa moito é dicir, era así e foi como unha traslación moi transparente dende como soamos nós ao que está no disco, sabes? E eso sí que é mérito deles o conseguir, sabes? Pois que soe igual, como Tal cual. respetar o noso e que soe guai, que soe grande, que soe potente. Sí, de feito, o EP está grabado en directo, quitando, bueno, algúns overdubs e algúns experimentos así que fixemos. Lógicamente. E, bueno, as voces, pero logo que a instrumentación, batería, baixo, guitarra principal, a que se escoita, é grabado en directo. Sí, as tomas son que toma única. A toma boa e a que queda. E despois, obviamente, pois, overdubs e cousiñas que Sí, bueno, detalles que, sí, lle dan ao o final toque lle dan o toque. Sí, de feito, se a xente ten como a curiosidade de como sería a pelo, o videoclip que gravamos ali con eles non é un videoclip, é un directo. E eso está tocado e está Tal todo cual. collido da mesma toma. Tal cual. Non hai trampa aí, o sea, aí literalmente, se alguén nunha sala digo, estes tipos igual despois, pois así é como soa. O sea, Eso era un pouco tamén como estilo, non prácticamente innegociable. Queríades gravar para sonar o máis cercano ao directo posible. Sí, a defendelo máis ben. O sea, defendible. claro, intentar facer, o sea, o que saia do no EP neste caso e poderlo levar a cabo pois no directo. É unha cousa que, bueno, a min é unha cousa que é bastante irrenunciable. Sí, porque a min gústame cando vou a un concerto, pois que soe como no disco ou que mo mellore, sabes? Pero si despois faltan detalles tal, en plan, como quedas chafado do directo. Pasoume aí con un par de artistas que, mira que me metín aí o disco e comino tal, e cando fun a verlos en directo era en plan... Era mellor escoitalo Sí, na sí. casa. Porque en plan, quedou en plan, o sea, decepcionado total. De dicir, vaya chasco. E despois, Que tiña unhas expectativas da hostia. A mí pasó un par de veces ahora con esto de... ¿Y los sintes que le metisteis ahí? No, no.
Si non hai. Non hai sintes, amigo. Claro. É todo nuestro. É todo nuestro. Sí, e podemos tocar... A ver, eu creo que... Eu entendo como unha cousa guai, pero, é dicir, nós non estamos no local de ensayo e de repente dicimos pero despois isto vai levar unha guitarra acústica por enriba e vai levar non sei que e vai haber 3 persoas facendo un coro. É un rollo de temos que... O que sae de aquí é o que levamos. Sí, podes facer un retake ou facer 2 pistas de voz en lugar de unha, non? Pero non complicamos. Claro. Igual algún día o facemos. Igual algún día nos metemos Claro, no estudio e esbarrar. si hai cartos e se pode defender despois en directo, gravas unha orquesta sinfónica e levas despois ao directo, sabes? Iso é Ese é o disco no que se venderon. Ese é o álbum negro de Dogo. En plan, A ver, Cando pasaron a ser comerciales. certas cousas sí que vexo ben. Logo E cantan arreglos nas cancións e que lle poidas meter cousas, vale, pero me refiero, hai discos que están superproducidos. Sí, Eso que me refiero, que se quedan... superproducidos. E cando eso, vas ao directo en plan, ostras, faltame cousas. Oye, que lle metas... Vou quedar de flipadísimo ahora, pero o que molan dos arreglos son os arreglos que xogan coa psicoacústica. É dicir, que están aí, pero non están. Non é, que non é algo super evidente que despois botas en falta, podes botalo en falta, pero non... Sutil, non? Sí, é algo como moi sutil, exacto. Sí, claro, a min eso tamén me mola. Mola. Claro, pois eso, que chique. É que tes toda a razón do mundo, porque eu tamén me pasou con varios exemplos de ir e dicir, hostia, non me mola tanto directo, e ao revés, dicir, pois, mira, de feito, vos que non sei se creo que non a vedes, eu teño aquí unha camiseta no meu lado dereito, creo que vos non a vedes por a cámara para que me estés vendo vos, que é dun grupo que se chama Condición Colérica. Condición Colérica son de Muro, que gravaron un disco, que o disco que está subido en Spotify, e eles mesmos na conversa dicían que bueno, que un disco aí un pouco parralleiro, un pouco grabado así na casa daquela maneira. Os vas a ver en directo e diste, joder, en directo o defenden ben non, o defenden que flipas, e é como, carallo, rapaces, en directo so desa hostia. Nese caso foi ao revés, decir, ok, en grabado non me mola, despois en directo sí, porque despois vas a ver, por exemplo, as voces. Eu a min, en outras cousas, pode importarme menos, pero cando as voces se tocan tantísimo en estudio e despois vas a ver o directo e a voz non é perfecta, que eu sempre defendo aquí que a min non me fai falta que cantes afinando todo, o sea, a min cántame que me transmitas, da igual, as letras que se que me chegue de alguma maneira, e a min escoitar en estudio, dicir, buah, que voz máis perfecta, despois vas ali e non ten a voz perfecta porque, oye, non é perfecta a súa voz. E a min é tírame para atrás. Non porque non sexa perfecta, senón porque eu me imagino que canta dunha forma que depois... Por qué? Por que faz isto? E tamén depende, supoño, un pouco o estilo de música que fagas. O que eu penso, por exemplo, Dogo, o sea, nós, a voz, ou polo menos eu penso, non é tan importante, é máis un acompañamiento, non? O sea... Ala lo que ha dicho. No, Esto vai traer cola, no. no. Oxe, eu non sei como acabaredes, pero está vendo unha de puñales aquí que é alucinante, No. Sí, Pero entendo o que di. Si, por exemplo, claro, ti vas a ver a outro tipo de grupo, pois, eu que sei, ahora, pois Idal, ahora que falábamos anterior, Idal é todo voz, me refiero. A parte principal das cancións é a voz, non? Aí é onde se nota se o tipo ten boa voz ou mala voz ou tal. No noso, home, se tes boa voz, ben, se tes mala voz, pois tamén ben. Quero dicir, non é unha cousa que digas ti, ostra, a voz é o que destaca destas cancións. Non, a voz realmente é un acompañamiento que pode destacar, que non quer dicir que non destaque, pero no que eu vexo para o que estamos facendo, non é algo que teña que dicir, tes que cantar super guai. É que de feito a voz está conceptualizada como que ten que ser o fío conductor da canción, e a min gusta pensar que a voz é un instrumento máis, que está aí como un arreglo máis, que está aí facendo outra cousa distinta, que podería nese momento pois facer unha guitarra, ou un cello, ou un saxo, ou unha gaita, ou unha marimba. Sí, de feito, a ver, eu creo que se nota bastante nas cancións que son como moi desordeadas nese aspecto, non?
Non acontece un verso, unha estrofa, un tal, un non sei que, e vai cara a un sitio. De repente hai unha frase ou hai 4 frases soltas e eso non se repite despois e demais. De feito, ni siquiera, só hai un estribillo nunha canción. Sí, eu creo que Voltar e Sangue teñen como algo que se repite, pero despois Pero tal Ah, como bueno, está- está aí ben ela. Sí, ese pero que... tal como un Sí. estribillo non hai. Claro, nas pero cancións, algo como só moi hai- desordeado, e de Sí. repente quedan partes musicais ou moi longas de entrada ou moi longas de final. Pero bueno, a nosa parte, o sea, é o que facemos nós, o que nos gusta é Sí, sí. moi instrumental, ruido e acompañamento de voz. E, Pero bueno, é que é así, o sea, hai estilos innegablemente que son no que a voz sí que importa máis e outros no que, o que dices vos, é un instrumento máis. Ao final, Exacto. polo que facedes vos, a voz é certo que non ten por que ser unha voz que digas, "Buah, es que es la mejor voz de la historia". No, ten que ser unha voz que vaya acorde á música que estades a facer e que, pois, oye, que conte unhas letras, conte unha historia, pero unha historia que sen a música non tería ningún tipo de sentido. Eso Sí, claro. eso é claro, así. claro, no, Completamente. non tenía nada de sentido. Completamente. Claro. Mira, tedes o disco, tedes a grabación, tedes o nome, tedes o estilo. Agora ven a parte que imagino que a outra que buscades, non? Sempre se busca ter o traballo, e supoño que agora se busca presentalo en directo, tocalo, leválo a 1000 lugares. Hai algo por aí. É saber tocar, é saber tocar. Saber tocar. Agora No. tiramos o rollo de sonamos como no disco, tal. Ahora temos que comprar os instrumentos, aprender a tocar. Ahora dices, é que non temos nin batería. Foi todo o que nos E que deron o en GarageBand estudios. fai unhas movidas que flipas. Estaría guapísimo que fuéramos todo fume, en plan. Los Mili Vanilli de Santiago. Hostia, sería un plot twist guapísimo que de repente ir a vervos en directo, que estés con instrumentos, pero que sexa todo playback. E por eso, claro, defendelo. Porque Tivo el, perdona, que tivo el un soño cunha parte foi cunha persoa moi concreta que non imos decir o nome nin nada e tivo o soño ese e que bueno, contou ti, que teu o soño. A ver, fora, non sei cando fora, era en plan jová, fixéronos unha crítica nun concerto, fixéramos unha crítica de que vamos con todas con bases con programadas, non sei canto. Joder, non levamos programadas, non sei que. E era en plan, pero bueno, eso é bo, pero ao tipo non lle gustou, non sei que. Pero estaba enfadado, Estaba O sea, enfadado, Estaba falando de verdade e pensou que pasara de verdade. en plan, mal. Mal, Este mal. tipo mal, que non veña aos Que non concertos. veñas con crucificado por completo. Sí, a ver, sí, é o que nos toca agora. Agora tivemos un parón así por diferentes cousiñas que non estivemos ensaiando moito. Entón agora estamos retomando ensaios outra vez así continuos e máis. Bueno, continuos tampouco te pasa. Bueno, a ver, continuos semanais. Hai un e despois hai outro. Si hai un Sí, e claro, outro, claro. continúan. Claro. O sea, temos vista a ensayar. En plan, E un temos- continuo espacio-tempo Claro, sempre. sí, Sempre hai un Claro, ensayo posterior o e outro anterior. Claro, Periodicidade non constante. E aparte é moi relativo. Pero o rollo agora é eso, xuntar pois 40-45 minutos de música e tiralos pa diante. Entón supoño que no outono, porque agora no verán pois ou xa estás nun cartel ou agarda, no outono a idea é pois eso. A ver, realmente estamos tamén mirando certas cousiñas que Sí, queremos facer algunha presentación así. que xa se irán falando. O noso axente non nos permite, No, porque non temos nada concreto, me refiero. Estamos mirando de facer eso, unha presentación, pero o rollo é queremos facela pues un rollo algo guapo, algo... Case, sí. guapo, pero en plan rollo leválo ao noso terreo. Me refiero de facer algo que estea guai ou que nós pensemos que estea guai. E estamos mirando posibilidades e a logística, ahora que estamos facendo eso, un pouco logística, mirar os sitios, porque hai varios sitios que non queremos facer. Sí, xa estamos mirando xa cousiñas Claro, para para facer ahora mesmo presentar a polo menos presentación. isto Claro, porque... E despois eso, dicía Sí, a ver, eu creo que eso, de cara a outono sí que teríamos que tocar, pois, nos sitios nos que hai que tocar, non? Facer unha presentación na Coruña, en Vigo, en Santiago, de aí todo que vaya saindo. Que tamén depende moito dos demais, neste caso. É dicir, de quen nos quere ter, quen quere ese grupo que dá un toque de queres abrir para nós ou queres que toquemos xuntos non sei onde.
Entón, iso iráse vendo, pero quitando estas cousiñas que estamos preparando que deberían ser nun mes, 2 meses como moito, xa cando chova. Sí, porque é verdade que agora, joder, chega o verán e claro, para hai festivales, porque tocar nunha sala en verán, xa tocaron nunha sala en inverno, é Sí, complicado, pero Xa pode ser inhóspito, sí. meterse sí. a tocar en verán, aquí que vexo en salas de aquí da Coruña, disfrutou na Mardi Gras e demais, que hai concertos no verán moitas veces, e digo, hostia, hai que telos moi gordos no sentido de, joder, o sea, estás moi mentalizado de que igual vas a tocar e aí sí que sí Sí, ou sí vas a tocar para dúas personas, porque claro, vas a tocar aquí na sí, Coruña, hai o festival de turno Morriño, non sei que aquí ao lado, entón claro, a xente ten as Sí, entradas para eso, ou é unha noite calurosa e veñen as festas da Coruña, porque tocar en agosto, por exemplo, aquí na Coruña, entre as festas de María Pita, o noroeste, non sei que, a xente vai dicir, vendo a tocar, 5 pavos, e María Pita teño a non sei que, xa. pero é unha mierda, pero é gratis, e é o aire libre. Xa, sí, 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 sí. xa. No, e aparte como, pues vamos todos, bueno, neste caso vas todos, non sei que, fas ali. Eu creo que tamén é o que fan bandas como que teñen moita parroquia, mellor, non? Que mellor sí que te podes asegurar de que vas a Mardi e de repente pois van ir 30 colegas, entón podeche compensar, pero senón, e máis se tes que pagarte a sala, aí xa te metes nun Claro, nun liazo. Dentro deses gastos Claro. que falábamos antes, está o Claro. gasto de alquilar unha sala, que A a pouco que sala, sea, xa son gastos. A gasolina de Claro, transporte. sí, sí, sí. a sala, máis o técnico, se queres levar o técnico, lógicamente, Sí. o sea, claro, para tocar para 5 personas igual non é viable. O sea, Hai que mirarlo moi ben, desde logo que esas cousas Sí. que hai que facer ben contas, buscarte unha banda do sitio ou con unha banda che busca a ti para tocar Sí. e telo claro. Onde vos gustaría vos? Que sitios tedes un pouco como, se tocamos aquí, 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 xa me Xa dou está. con canto nos dentes. Pero a nivel Salas, We Are the festivales, World ou a Galicia, nivel... España, Europa, o universo. Sueña grande, Carlos, sueña grande. Eu tocaría en Minsk, en Bielorrusia, con Molchat Doma. Abrir para Molchat Home. Doma en Minsk, molaba. sí que- ou en calquer lado tamén. A ver, eu creo que así que os tres compartamos, eu creo que Capitol seguro Sí, sería un Capitol, sitio como de... Capitol teño ganas, nunca tal. A mí Capitol é unha sala que me mola moito a disposición, como sona, o ambiente que se crea, bueno, Sí, está chula, aparte mola. Non sei, a min tamén é unha dos que teño ganas. Pois en Coruña, a Mardi Gras está guai. A mí mola. sí, A claro. Mardi, eu A tuve mí- a suerte tamén de... Acaban de cumplir 25 anos das salas máis míticas, sin dúbida, que Sí, hai. sí, sí. Pero si vamos a soñar ao grande, A ver. a Pelícano. A película... Para que Oye. me baixen os chirmes en plan... Digo unha cousa, sería a única forma na que eu volvese a Pelícano cun concerto de alguén como a vos, por exemplo. Outras bandas que habería tamén, non vou dicir que Aquí solo... solo aí no medio, en plan... Eu, se, Dani! mira, pois houve un caso no que cunha banda que xa está extinta, que viñeron a tocar aquí a Coruña, que a mala suerte viñeron cunha banda de Madrid, que a mala suerte que xustamente o día que viñeron era o día das peñas do Dépor e había música en directo e aparte música do mismo estilo que facían ambas as bandas, que a banda de Madrid creo que había 4 personas, me parece, que aos teloneros literalmente estaba eu solo, que a camarera e o técnico de sonido. O sea, foi un concerto para mí, o sea que Ostras. En exclusiva, que- non tan mal. fixeron para mí, eu dixen, todo, claro, decía, digo, mierda, menos mal que me sei unha canción para poder cantar un pouco, porque senón vai estar jodida a cousa. Foron unha peniña, E- verdade que eso fora jodido. Eu despois como vigués, sala, encantaríame Iguana, pero Iguana case non fai bolos agora, e un Castrelos, subirte aí no escenario de Castrelos e verso cheo, se ten que ser... Sala del Caballero, en plan... O sea, claro, Hai que vos presenta Abel Caballero. Viva Vigo, Viva Vigo, viva Vigo, viva todo. viva... Viva Vigo, viva todo. A ver, A mí me molaríame ver tocar nun festi moi tocho, moi tocho. Joder, obviamente, pois isto é falarse así moi en alto, pero moi tocho por error. É dicir, sí,
Sí, que vai tocar No Starlight Marbella, tío. sí, algo así, Algo así. un Starlight Marbella e ti rematas aí por erro e hai 80.000 personas esperando a Pingo, Julio chaval. Iglesias Esa é bo. e sales ti ao escenario ali diante de eso, 80.000 persoas e de todas as edades Y que a Peña se empieza a Mola. marchar como en plan, ¿qué mierda es esto? Bueno. O sea, molame eso. Poño Sería vos, un videoclip. poño vos un exemplo. A conversa publicada anterior que cando está grabando este non saliu, pero cando está publicado esta, lógicamente xa está publicada. Joder, que fai gilipolleza que vou dicir. Pero bueno, cunha banda aquí da Coruña que se chaman Al Borde del Despido. E me contaban unha anécdota, non era un festival tocho, pero era algo parecido ao que ti estás a dicir. Non sei se contras o Festival Rompetiño, que é un festival Sí, sí, de correcto. música Sí, sí. urbana, todo música Sí, urbana. sí, correcto. Pois eles tocaron fai 2 anos, vale? Non Rompetiño, que xa eles fan rock, vale? O sea, fan caña, danlle caña tamén. Sí. As guitarras, danlle caña as baterías, danlle moita tralla. Tocaron un festival de música urbana. Pero non solo eso, senón que ainda por riba tocaron despois de a banda de Balbina. Ostra. Que había, claro, nenos, un montón de xente maior e tal, nenos, que a banda de Balbina, saliron eles a tocar despois, e que, claro, contaban que quedou xente, pero que, claro, se había X número de personas, pois quedou Sí, unha pois sí. sexta parte do que había. O sea, que o que ti estás a dicir non é tan descabellado que poida pasar, O sea, vos mirad este No, exemplo. y aparte, Pero a mí molaba o efecto contrario, que houbera pois as 80.000 persoas ali e estar super desubicado e empezar a tocar E que e a que xente de súpeto estivese... houbera 120.000, claro. Pero señores e señoras dicindo, dando todo, pero ¿no? esto, pero, ¿Cómo pero, mola? pero, Qué no está tan guapo. mal, ¿no? Esto, ¿por qué no quieren meter aquí a Julio Iglesias? Esto, mira qué bonitos son, mira qué bonitos son. Ay, bonito. Eso molaba. Pero ¿qué cantan? ¿En dialecto? ¿Qué dialecto es ese? ¿Qué dialecto es ese? ¿En español? No, pero, ostras. Pero bueno, eso también pasa ahora que ves tal. Con todos los festivales pasa un poco rollo, a mezcolanza As que mescuras, hay, sí. en plan, bueno, yo por lo menos pásame, que voy a ver a un grupo concreto y antes está otro y pero claro, tienes que hacer ese trámite porque coller sitio, porque ahora los rollos se han masificado a tope. Y en plan, pues tienes que ir coller sitio para ni estar diante de todo, pero estar en un sitio guay. Y claro, tienes que facer ese tránsito de escoitar, pois, non sei, imagínate, a Aitana ou a tal, para poder escoitar outro grupo que che mole e diste, que coño fago aquí? Que o rollo de estou máis, pero estás perdido, pero Sí, en plan, uf. perdido, de dicir, Eu porque... que non teño Sí, sí, sí. non teño nada en contra da xente que vaya, que lógicamente cada un ten os seus gustos, e todos nos gustara o mesmo, ao final, pois, pasaría o mismo, pero esa distopía de dicir de, joder, nun festival, a mezcolanza, sabes? Esta mezcolanza y dices, madre mía, pero alguén estaba ao volante, pero realmente sí que estaba ao volante, porque ao final estaba o festival cheo, pero claro, funciona, Sabes pero o que que é un pasa? rollo de... Que eu podería ser perfectamente esa persona que fai ese festival. Porque a mí molame que, sabes, é que dicir, eu cando se critica, non, pois o son do camiño, o caudal ou tal, o caudal é máis ten un estilo máis marcado, pero cando se critica estes festivales, e eu penso e digo, joder, que a mí me traes, por exemplo, no son, me traes a Frank Ferdinand, me traes a Bryan Adams, me traes a Duki, que son, digo, me flipan os tres casos. Entón, claro, eu digo, eu cando me vexo tamén con esas digo, eu son feliz. O sábado No, está ben, pero eso está ben. E de feito, moitas veces levas aí a sorpresa de... Sí, Mira, eu fun tamén, eu son do camiño, non... Bueno, a Bryan Adams tamén molou. Bryan Adams un a mí clásico, pero tipo ten unha voz que flipas. E de Duki que me molou unha cousa que levaba instrumentos de verdade, que non era Sí. unha base programada. E, joder, ao final é un rollo de non me vou a poñer o Duki na casa porque, bueno, non é o meu estilo e tal, pero no momento Está guai. o ves ali Sí, a ver. e ves que fai que todo de verdade e diste, bueno, pois ten o seu mérito, vou escoitalo, sabes? E xa está, bueno. A mí pasoume con Trueno, pero foi o ano pasado, O ano pasado. que tamén levaba banda e o típico. Polos sobrinhos que escoitan, non sei que, diste, bueno, estás aí, non lle faz moito caso, pero vino tal, e molaba, porque aparte era rollo funk e tal, non sei que, e moloume o concerto, vale? O sea, moloume o concerto, levei un bo recordo en ese aspecto.
Pero bueno, o que me refiero que moitas veces, eso, estás aí esperando en certas cousas e estás vendo un grupo que, Sí, que no, va, que no. non, Sí, que sí, sí. non che mola para nada, ni nada, e estás en plan, bueno, e aparte eu creo que tamén é un pouco cultural no aspecto de que nós cando salíamos aos festivales eran un pouco temáticos, me refiero, ibas o rollo ese, pues cando era o Festival do Norte, pues máis ou menos todos iban dun pao. A ver, sigue habendo festis. Sí, pero ahora sí sigue habendo, pero lóxicamente, bueno, sí, o Estado Tantifest que máis ou menos leva unha Sí, liña, que o fillo... sí, que leva unha liña e tal, pero bueno, ahora casi todos son en macrofestivales, Sí. o se sea tendencia, e levar, pues, de todo. Sí, é E que aí é un pouco que... festivales e concertos nome que teñen unha liña así, está o Reus, lóxicamente, Bueno, sí, que claro. máis mantén, o Caudal, que sí que vai bastante polo indie, así máis comercial, máis tal, e o Atlantic, que sí que vai por un pouco o indie ou un pouco máis Sí. tal, máis internacional ou máis menos de nicho, como, o sea, máis de nicho, Sí. perdón. Sí, Sí sí. que vai un pouco por aí, pero o resto, pero claro, ao final eu sempre se poden falar moitas cousas dos macrofestivales, que aquí temos criticado moitas cousas e hai moitas cousas que se poden comentar e máis agora ca na actualidade que estamos Sí, a vivir, non? Pero ao final eu entendo máis alá das axudas públicas todo isto, pero Sí. montas algo olvidándonos de temas axudas, non? Pero eu monto algo se o monto moi grande, como te podes asegurar ter xente? Traes a Franz Sí. Ferdinand, Sí. traes a Brian Adams, que te van a levar a un grupo de idade. Traes a Duki, traes a Stop, a Mara, non sei que te van a levar a outro. Vai un pouco por aí. Sí, no, sí. Para que O jodido, sea, que o é rollo é complicado. perfecto, me refiero. É No, complicado pero o rollo é perfecto por porque... a xente que espera, cuidado, que eso, a mí o que me jode é cando estás esperando para ver a un artista ou estás vendo a algún artista que eu vexo tamén moitos ver os primeiros que actúan e ves como están as tres primeiras filas da rapazada que está esperando a Aitana de turno e están de espaldas ao escenario. Eso sí que é o que máis me molesta de todo. Esa Pasara falta con de respeto. Ginebra sí, sí, y sí, con con Aitana, precisamente. Sí. Con Ginebras que Que dixeron... escribir a guitarrista de Ginebras que tocar para 4 filas de xente que está de costas que era moi incómodo e tal. La dixeron no propio festival. No, Pero sí. despois sí que tamén escribí. Sí, pero no propio festival, que creo que foi tamén o ano pasado, o había dito de dicir, oye, estamos hasta o coño de que de que esteades aí sentados e tal. E, a ver, sí, tes razón, pero que tamén un pouco cultura do festival, non? Claro, pero é como si... Porque non, eu creo que, Como o sea, si dice a chavalada, pero por que non me gustáis? Non me estáis Claro, gustando. tamén non é... Non se estoy gustando. Claro, Os tengo que non gustar é, sí o sí. non é ir de Bueno, sobrado. non sei, cada un ten que ir ca súa. Claro, non é ir de sobrado e dicir, non sei que los... No, pero creo que si falta un pouco esa de cultura de haber festivales de que ibas, estabas vendo os festivales desde o principio e tal, de que se non te interesaba, pois ibas para atrás e a mellor puñaste a falar, sabes? Pero non aglutinabas aí, non sei. Eu nunca o fixen eso. Sí, o que pasa é que ahora estamos, e sobre todo na música se nota moitísimo, e non estou falando de música pois a pequena escala, pero xa a media escala se nota que a música ahora está nunha dinámica de que todo é por reserva. Bueno, e a vida en xeral xa vai todo por reserva. É todo Sí, por reserva, perdeu a espontaneidade toda de querer decir, mira, toca mañán non sei quen en non sei onde, imos velos. No. Non podes facelo, é imposible. E eu creo que eso está todo relacionado. É dicir, o medo a non ter sitio para ver pois nese caso a Aitana. Hai que, se non estou aí sentada, non vou poder ver a Aitana. O mellor sí, o mellor se non estás aí, non está todo o mundo sentado esperando, podes ver a Aitana tranquila. E pasa o mesmo cos concertos. Hai xente que non lle interesa nada o concerto de turno, sí, a hora de sair as por entradas, ambiente. compra as 6 e malo será que non as venda. Entón, ti cando queres facer un plan espontáneo, ao final non podes facelo porque está todo vendidísimo, a única forma que podes mercar as entradas son en subterfuxios de reventa de entradas que non sabes moi ben como funcionan as aplicacións esas, e se están timando sin non. Claro, e ao final pois pasa se se perde todo ese rollo molón que tiña a música non fai moito, fai uns anos era así. Hostia, sí, de vamos a este festival, pues vamos, Sí. só acordaste cando era, collemos o coche, tirades para, bueno, cando forades para Benicassim, acordaste que forades un pouco de improvisado, pues veña, vamos para Benicassim. Pero bueno, pasan festis e pasan salas. Es decir, Sí, pero ahora, non por teñas exemplo, clarísimo que en novembro vas a ir a ver a The Hives a Capitol, non esperes a unha semana antes porque xa... Claro, pero si Claro. xa non pasa O sea, riesgo con ir a
eso, a Capitola, Santiago, no? Que nos queda do lado, como vas facer o riesgo ese de non mercar a entrada para ir a... E xa non vou falar de lonxe, vou falar dun festivalazo do Paredes de Coura. Aí molaríame tocar no Paredes de Coura, sería un dream show aí. A verdade que sí. Sí. Para min é un dos mellores festivales que hai. En plan, Sí. organizado, Sí. ahora que Sí, están falando, cartel coherente. cartel, organización y entorno, que é perfecto. O sea, está súper guai. Non sei, non me acordo de antes, Sí, pero o tampouco, festival, ahora lembrei. Festival do Norte, ou Festival do Norte, o Paredes de Coura, o festival perfecto. Todo o mundo que foi Non é- mesmo día, Sí, sí, sí. Sí. É un festival perfecto. E aparte tampouco é que haxa, bueno, eu ás veces que fun, teño ido, Hai xente, pero sí hai que- xente, sí pero que é tampouco manexable, sí. estás así, sabes? Sí, é Que eu que che digo, outro día, bueno, que no Son do Camiño, había momentos que estabas en plan, joder, macho. Claro, tirabas a escorar hacia un lado, pero non había xente, claro, escoitabas un pouco peor e tal. Pero, joder, que tamén mola ver un concerto estar nun sitio guai e sin estar aí Sin aprisionado. estar... Home, dimo a Claro. min que eu o sábado tiven sorte de que eu o sábado dende o primeiro grupo dende Capital Moscov quería ver a todo. Me gustase máis ou menos, pero tiña interés por ver a Marlene en directo, a Lía Cali, quería vivir a experiencia de todo. Despois, pois, Dani Fernández me mola, Amaral me flipa moitísimo, e Estopa, pois, tal. Pero claro, eu estou con o jodido, eu non podo andar movéndome moito entre a xente, entón claro, eu pillei un sitio, máis ou menos coloqueime nunha zona e claro, dixen, teño que estar E aquí aí? sí ou sí, porque como salga a algún lado, non vou poder entrar entre tanta multitud e tal. En Estopa, o gocei moitísimo, porque a min é o meu... Por certo, a xente que vexa, a pouca xente que vexa todas as conversas, é momento do chupito, porque cando non meo a Estopa, é momento chupito. Veña, Claro, chupito logo. hai que beber, eu non teño aquí nada para beber, que non me trouxen aquí nada. Pero claro, eu quería velos e quería velos cerca. Porque é a miña banda e eu sempre non quería poder vivir a experiencia outra vez. Eso que os vin como 10 veces xa, pero bueno. Claro, en Stop estaba así. O sea, Sí. nin podía sacar un móvil nin para gravar un momento que gravar alguna cousa para subir ás redes despois facer un vídeo e tal, nin ninguna carallada por mandarlle ao meu pai que tamén lle mola, nin hostia. Así, e era como, Xa. joder, eu fui a velos o Wanda Metropolitano ano pasado e a Montjuic, estaba cheo aquelo, pero estabas cómodo, non tiñas esas... E claro, Sí, estaba ali sí. e era como, joder, porque me molan. Eu se fose outro, se a min en vez de Estopa me pasase eso con Dani Fernández ou Amaral, que me gustan, pero tampouco me desvivo por eles, Sí. faría todo o posible para salir, porque era como que así non estás disfrutando, así non podes, non saltas, non fas Claro, nada. sí, no, Sí. estás un agobio constante e eso é super, non sei, agobio. Sí, eso, e, bueno, non sei a túa estatura, pero claro, a xente que baixiña, ainda por riba... Eu son dos que Eso- toco os huevos. Mido un 84. non. Estos que fa sombra Bueno, detrás, sí, non? sí, No, pero sí Pero que mala porque a mellor a xente baixa genética. sufre. A xente baixa ten máis problemas, eso é verdad. Claro, Sí, non sí. podes... Bueno, non pode unha persoa baixa, eu non me considero baixo tampouco. Non pode unha persoa baixa meterse aí no mogollón porque ao final é peor. Non está nin vendo concierto, nin o está escoitando, solo recibe codazos na cara e iso é terrible, claro. Eu son deses e de feito ás veces teño algunha non discusión, pero de escoitar comentarios Joder. me toco outra vez Sí. el alto, me toco outra vez el alto. Eu sempre outra vez, alguna vez sí que me teño girado e dicir, a ver, eu estaba aquí cando vos chegáchedes, podíades movervos, poñervos en outro punto, que dicir, outra cousa é que eu me cole diante. Que como estaba eu ali, tedes máis opción. Xa. A ver, Xa. que dicir, que eu tamén, joder, eu sempre digo, moitas veces digo, son alto, sei que molesto, pero se me vou moi para atrás, estou na parte da sala, Sí, non ou na ves, parte do joder, concerto xa. no que a xente está falando. E digo, vale, vexo o concerto, pero non escoito porque está a xente falando. Sí. Como, bueno, eu sempre, Claro, se sí, alguén sí. me di, oye, pues, díxeme pasar, miro, é veixiño, pasome, non hai problema ningún, 2, 3 personas poden pasar, non pasa nada. Sí, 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 pero ao final acaba todo Cristo. Sí. Sí, no, e aparte o que sí, que se che vai colando e ao final levas a mellor, porque dices, levas ali non sei que e a mí te me ha pasado, tío, mellor ver tal e en plan, joder, tío, cago en Dios, todo aquí, todo puto. Pero bueno, ao final tamén é un festival, un concerto Sí, e a tal. ver, Pero claro, como estás así de apretado, non te podes ir aí, ese é o problema, que como estás apretado non dis, va, pues vou pa ali, non, que non podes. Pero bueno, é o rollo que ten, o bo e o malo dos macrofestivales que hai. Mira, Pero bueno,
Vamos a... E este ano estuve ali no Foso tamén, pero... Pero bueno. Non foi só estive o sábado, O sea, outros días ao principio marchaba casi todos para arriba, porque non me interesaba moito, co ombro jodido como o teño, pois non quería arriscar. Pero o sábado sí que dixen, pues lo que tenga que ser. É o meu día. Lo que tenga que ser, aí xa se morro morrín, é o que hai. Mira, por ir encarando o final da conversa, que por o momento a batería vai aguantando. Aguanta. Sí, non amenaza aínda. Metíamonos co teu... Non amenaza. Pero... Por ahora vai ben. Mira, vamos a facer esa Os última... seus cartos gastou tamén. Que ordenador é? É un Mac, aquí hai moito vacile con que sexa un Mac e é como é que é un Mac. Bueno, pois hoxe está se Ves, portando. Pues mira, hoxe todos caladinhos, Hoxe todos. Sí, hoxe non hai nada. A mí non me mola todo o que teña que ver con Apple, pero neste caso caladiño que... Eu cos portátiles teño filia cos Mac, co resto non. Cos móviles e tal dame igual, pero... E tampouco estamos afiliados a... non vamos ver molaba, non? Algo con Apple molaba. Abertos tamén a colaboración por aí, non? Aí se queren colaborar Apple con vos, tamén... Que chamen. Non hai problema. Que chamen, vemos os arancéis e tal, pero arranxamos algo, seguro. Vamos a facer... Menos capitalistas brutales agora, sabes? Todos os cartos son cos cartos. Todos somos anarquistas, todos somos antisistema, ata que cartos. Mira, últimos dous bloques de preguntas xa un pouco máis externas todavía do que estamos un pouco agora a falar de festivals e demais, pero quero que cada un de vos me recomende 3 artistas, 3 bandas que sexan imprescindibles. Sexan emerxentes, sexan históricos, da igual, ainda que digades, todo o mundo coñece, da igual. Recomendádeme 3. Ostra. 3 cada un. 3 cada un. A ver, Bueno, se tedes 3, quedades en 2. Sí, mira, eu diría como indie patrio, indie nacional, eu diría El Niño Gusano. Para min son referenciais. Clásico inmortal, pois tiraría cos Beatles, a verdade. E así algo de agora que me pode estar molando moito, eu que sei. Mira, descubrín esta semana, novedade, Nadar de Noche, que son unha banda así tamén un rollo moi post-punk, latina, que é o que estou escoitando agora así un pouco en bucle, por poñer un pouco de cada sitio. A ver, eu se teño que coller algo que me marcou, así como grupo, Nada Surf. Sí, un grupo fetiche que teño. Como algo clasicote, igual os Doors. Vale. E vindo ahora así de algo que descubrín así, bueno, que tal. Duki. No. Duki no, era Trueno, pero Nenos Xudeus. Creo. Nenos Xudeus son un grupo brasileiro. Vale, sí, é verdade, sí. Salemos un día así super random por Spotify e moloume mogollón o que facían e por así ahora poñer un pouco así. Hai moito máis, pero claro, así ahora un pouco. Me toca. Tiveches tempo de pensar, Tiveches o que máis tempo tivo. Eu Dive de IIV, Dive. Ese sería como o actual, por decirlo de alguna forma. Máis clasicote tiraría a Mad Honey, un super fast Big Muff, nunca sobra un domingo. Algo así novo, Yard Act, que son, eu creo que son británicos e me molan moito, me teñen así moi enganchado. Sí, están moi guapos, a verdad, sí. Sí, son británicos. E a metade os inventamos, vale? A metade, quitando os Beatles e os Doors, o resto non existen. O único que coñezo son Yard Act, Doors e Beatles. O resto, sendo sincero, non os tiña controlados. Así que se son mentira,
O vou saber, e digo por qué, porque estou facendo unha lista de mirar, Spotify, quedar fiaros da xente, non mirar, en plan. é que eu sí que vou a mirar, porque eu estou facendo unha lista, cos grupos que recomendades, estou facendo unha lista de Spotify, que cando acabe a Ah, que tempada, guai. a vou a publicar con 2 3 cancións de cada recomendación de todas as conversas. Me quedar unha lista de Ah, está horas guai, está e guai. horas. Ecléctica, A morrer, sin claro, duda, claro, sin duda. E aparte, vou a coller eu os temas que a mí me gusten nunha primeira escoita, que igual hasta son os peores de Mola. cada banda, pero Mola mogollón. vaya a quedar aí, o sea que se son mentira, xa me poñen en contacto con vos. Decir, oye, que pasa aquí? Falso. Falso. Vi unha vez un Instagram dun tipo, será yankee ou de por aí, e o tipo que fai é escoitar un xénero de música aleatorio cada día para descubrir música. E, bueno, se grava el mismo facendo dende a ruleta do aleatorio con todos os xéneros. Bueno, temas que falábamos antes de post-shoegaze, dark wave. Tira a ruleta, sale o xénero e buscan Spotify. E os 3 primeiros grupos que lle salen, escoitos, e despois fai unha crítica do xénero. E a verdad que é super interesante porque non sempre lle sae música que afina Que lle o que gusta. ti podes escoitar. O mellor salelle Bueno. afrocubano ali, sabes? E a mí personalmente non me interesa, pero escoitas o tipo falar e che pon aí 4 cancións e mola para descubrir así xéneros Interesante. bueno, artistas relevantes. O sea, non sabía a existencia, buscarei, no. O sea, me mola Si o rollo. a topo envíocho, que a veces me sale así en recomendados. Pois se te sale, manda, porque me interesa, aparte de min que me gusta descubrir música e investigar, pois se hai alguén que o fai por min, pois, coño, de puta madre, a verdad. Moito máis doado, a verdad. Que, oye, el porco fai así en aleatorio, pero sí que é jodido moitas veces poñerte a navegar para buscar cousas, Mogollón. Sí, sí. porque aparte o algoritmo levache ao sitio Sí, contrario. iba a dicir, sobre O algoritmo levache a casa. Todo Eu, ten- eu o teño bastante educado, cuidado. Sí, Eu no meu caso, Bueno, porque Spotify, ti te lo premium, ou non? Ah, bueno, aí xa estás perdido. Claro. O sea, se non tes... Eu teño o free. no, Dégome- eu sí teño. Aí lévate. Bueno, Claro, agora sí que, cuidado, espérate, que agora sí que o teño premium legal. Fai uns cuantos meses era premium. Prestado, Así, prestado, así. se me deixaban, no. Eu teño free, o sea, sí. E No, cuidado, aí sí que é jodido, sí. Pero teño que recoñecer que me sacaron esas dúas cousas aí, bueno, dúas cousas, un par de cousas super chulas como este que che acabo de mencionar, pero sí que moitas veces é intragable porque ponme cousas e ti, pero que cojones me estás Bueno, contando? e despois que os anuncios do free son terrorismo. Sí, O sea, aparte, o sea, así como... e aparte os propios anuncios deles, Sí, en plan, claro, o en sea. serio non, queresme vender publicidade? Sí, sí, Facendo como ti unha non publicidade vou ir a super ese... horrible. No, tío. Tal cual. No, eso é unha das problemáticas, porque sí que é verdad que Sí. aparte creo que tes 5 ou 6 veces de cambio de canción, non? Cada hora ou Sí, e aparte no teléfono non podes, o sea, no teléfono é super aleatorio todo. Ti Sí, non escolles, podes por escuchar exemplo, un un disco artista. inteiro por orden. No, no ordenador sí que podes. Sí que podes ter a lista e podes de feito creo que podes cambiar bastante, sí. O sea, non tes a limitación. Creo que che salta un anuncio e tal, pero sí que podes saltar as cancións. Pero no teléfono móvil totalmente unha odisea, porque é o que el queira. Literalmente, hoy vas a escuchar a Rafael, pues a Rafael. vas a Punto, escuchar, da igual. nada máis. E así é como Dogo chegou a rancheras. Por ter Spotify gratis. Ves, ao final todo pasa, Claro. todo vai a pasar. O sea, Outra esto que que- estás a dicir da coña das rancheras dentro duns anos, cando as saquedes, pois van a buscar Xa, esta entrevista xa, e van a o poñer- disco de rancheras Mira, é- No, e aparte, fai uns anos dicías algo así de rancheras ou non sei que, e a xente era en plan, van a facer. E agora sí que se fai o rollo Claro, o sea, non é tan descabellado facer un disco de rancheras. sería super interesante a post-ranchera. Claro, No, que os elementos da ranchera xogasen e fixesen música aí un pouquiño máis dándolle a volta. pero quero dicir que non é tan descabellado facer un disco ahora, dice, pois vou quero facer un disco. Está cundindo moitísimo esta idea e eu No, me estou refiero. super en contra. A ver, Eu- como está a música. Non está tan mal, No, xa hai iso dúas non é dúas de descabellado. tres. Dous de No, tres digo, estades xa ca idea aí, O sea que De feito, teño unha ranchera que... No, digo que non é tan desencabellado de o mellor que alguén o faga. Me refiero ao tema de facer o rollo que está facendo musicalmente, que se mezcla todo, pues a ranchera
Eu Non é vou tan descabellado. preparando... Hai o mellor 10 anos sí que era descabellado, hoxe en día Un, non. un peso pluma, uno destos. Mesmo, sí. Eu vou deixando xa Sí, peso pluma. preparada a reseña para cando se quede o disco. Logo se pasa a la ranchera, xa vou deixar escrita a reseña aí, pues, para escribila, pues escribo pa Mondo e Veña. demais, xa queda aí lista. Lo adelantamos en mi canal. Yeah. E xa para rematar, última pregunta que vos vou a facer. Porque estamos falando de rancheras, estamos falando de Rafael, teniendo cousiñas por aí. Vos tedes moi claros os vosos gustos, pero hai algún placer culpable, algún artista, que sí, Duki no festival, tal, hai, pero hai algunha Leticia Sabater, algún Kiko Rivera, algunhas Ketchup, Hostia, que escoitedes na casa e cando escoitedes digades, joder, que como me divierte isto, e que despois fora non o recoñecedes tanto. No, eu recoñezo. O sea, ahora eu teño clarísimo. Recoñezo. Del fin hasta el fin. Del fin hasta el fin. Non hai vergonza ninguna en escoitar del fin hasta el fin. De feito, non é broma, ten cancións que son auténticos temazos. Pero o sea, O sea, como que coñeces os discos de Delfín. O sea, Non, creo que non sei, xa te digo, o tema do Spotify Free é bastante complicado, pero, por exemplo, a canción dos Mineros paréceme unha locura de canción, de verdade, escoitar esa canción é brutal, o sea... Claro. Mola porque puxeches agora o chan tan baixo que digamos o que digamos, Sí, bueno, super elaborado. Bueno, Bueno, baixo non, a min sempre de sempre verdade. escalones máis baixos, cuidado, sempre pode haber algún escalón a máis ver. baixo. E de feito, fai pouco, e isto non é broma, isto non... Intentamos contactar con Delfín hasta el fin. Así que, Delfín, si nos ves desde el canal de Dani, por Dios, respóndenos al correo No, electrónico. pero aparte puña correo non atopado. Non, Sí, estuvemos buscando, bueno, aí xa cando foi o tema de cando enviamos o press kit, bueno, como a ti e todo iso, contactamos con mogollón de xente, o sea, entre eles foron a ida de olla, que bueno, que xa contaremos no momento, pero dixemos, ostras, ten que tal, vamos a contactar con él para esto. Y buscamos por Google, por todo tal, y había varios correos y tal, y escribimoslle, y desgraciadamente viñeron de volta. Non podemos... non haberá colaboración. Non haberá colaboración, pero era o que queríamos buscar, pero... E foi un pouco broma, pero non é broma, o sea, Broma, es broma, broma, pero... Sí, pero si tú No. quieres, no es broma. Non es broma? No es broma, sabes? É eso. É un pouco rollo ese. E a mí, te digo, eu ten cancións que me parecen brutales, en plan... E non escondo, eu esas cousas non as escondo, o sea, é parte de min. Eu, a ver, a mí mólame moito de sempre o tontipop, faime moitísima gracia, o sea, pero eu creo que un pouco como ir a comerte un hambúrguer ao McDonald's, non? O sea, creo que é distinto. Se un día dis, buah, teño moitísimas ganas dun McDonald's, pois vas e xa está. Se ti pensas que a comida McDonald's é a quinta esencia da cociña, pois igual chungo. Pero eu creo que eso, eu podo botar unhas risas moi grandes con las bistecs ou con ojete calor ou con algo así, sen cargo de conciencia. Vale. Eu paso moi guai co dance noventero. Co Eurodance noventero. Everybody dance. Toda esa historia me flipa. E podo bailar na casa horas e horas. Bueno, horas e horas, son minutos, pero para mí... De agora bailar. Moverse. Fai stop o tempo e... A ver, Feito, había unha canción, acordaste que enviaras... Esta playlist tamén a vas facer? pues mira, estaba pensando agora que podría estar guapa, realmente. Sí, hai que facer. Esta igual molaba máis que a outra, incluso. Esta podría estar guapa. Logo Teño que revisarlo. recomendan. Porque isto non yo preguntei a todos. Isto non é unha pregunta que faga a todos, pero teño que revisar as que fixen, porque pode estar guapo. Eu vou vos a dicir o meu, que creo que nunca o dixen. Neste caso, teño moitos placeres culpables, teño moitas cousas que non me escondo. Pero hai un que volvín agora, porque sacou un tema cun trapeiro, non sei que é, Cecilio G, que se chama, pero a quen escoito, Sí. que volvín agora, pero a tope, é Romano Aspas. Que non sei se o coñecedes. No. Sóname, pero... Romano Aspas parece un nome inventado. Romano en plan. Aspas é un fulano que se fixo famoso, ou eu coñecín, que despois dixen, hostia, que saca música. Que o tipo vive en Formentera, tipo de Valencia, pero vive en Formentera. É editor, ten unha editorial que vende libros rarísimos,
por miles e miles e miles e miles de euros, que ten fotos co rei e con movidas destas, e fíxose famoso por estar no mar, no océano, onde o que ¡Ah, exactamente era, sí! de esnifando vida. Sí, Ese sei quen é, joder, ese sei quen é ese. Joder, que o ves todo aí moi... Un verdadero ou un auténtico dandy. Pois Dandy, ten joder. uns temazos que flipas. E ten uns videoclips feitos co Paint e co Movie Maker que diste, Fantasía, chaval. isto é unha joya audiovisual maravillosa. É unha O joya sea, que, Ai, pois quero maravillosa. velos, eso. Pois non, o sea, vira os vídeos ese, bueno, que se fixo viral fai unha tempada, e depois sí que é certo que estaba con Cecilio G tamén por ali, pero pensei que era un rollo, Bueno, pois bueno, ten. para seguir en tal, non sei que. Pois teño que mirar o E rollo dos encheu salas, vídeos. Aquí fui a tocar a Vigo, non me acordo en que sala era, e non sei cantas aforo tería, pero estaba chea a sala. O sea, o foro que fose, estaba chea. Cuidado, Ti estabas? No. No. Ah. No, pero Pero casi. Pero non porque me enterei tarde. Se nos, non vemos, se nos vemos nun bolo deso, saludámonos, vale? O sea, como... sen vergonza. sabemos, aquí. sabes? Estamos aquí. Pois, mira, rapaz, non vos quero quitar moito máis tempo do que xa vos quitei. Espero que o pasarades guai, que fose unha conversa amena, divertida, con as súas cousiñas, pero que estivesedes cómodos. A batería aguantou, Aguantou. vivan os Mac, vivan os ordenadores de verdad. Non como eu que teño que estar aquí co cable enchufado, como o portátil enchufado, porque senón non me aguanta nada o meu... Non sei nin que marca, xa non me acordo que marca é. Bueno, da igual, o meu ordenador que non é Mac. Xa sabedes, patrocinadelle a este pobre rapaz aí un ordenador en condicións. Váleme que me parece Aparte Mac que fai- ou calquera. Claro, aparte Claro. feito por unha labor moi importante, que é a difunción, o sea, a difunción. A difunción. Bueno, A difunción. últimamente a música está un pouco en Sí. difusión. A verdad, que sí que está, no, pero sobre a difusión da música, así que Mira, antes de despediros, se queredes... Xa falachedes moito, pero se queredes dicir unha última cousa, algo que querades agora como conclusión de todo o que contáchedes, tedes o espacio para facelo. no, é o único é eso, agradecerche por contar con nós e darnos eso, visibilidade e tamén pues, agradecer o traballo que fas, que, jova, que está moi guai e que é complicado e que axudas a, pois eso, a dar en valor proxectos que están aí escondidos e que si a mellor sin a túa axuda, como outros tantos que hai por aí, pois que non sería posible que destacasen e é unha labor tanto ou máis importante como o facer a música. Sí. Eso é verdad, porque aquí en Galicia, por sorte, unha cousa que temos boa, está Rodri Míguez, hai unha rapaza que se Sí. chama Alba non me lembro o seu apelido, que empezou tamén a facer contido musical fai un mes e medio, e tamén está recomendando cousas máis mainstream, pero tamén está dándolle espacio a Sí. proxectos emerxentes. Hai outras contas que hai por TikTok tamén que algunhas me aparecen que tamén falan de música, e o mesmo que as bandas vostedes con ir, eu tedes que estar facendo moitas cousas. Eu sempre digo que canto máis proxectos como o meu, como o de Rodri e demais estemos para facer, por final, oye, desto canta xente pode salir famosa? Unha persona, bueno, pois unha persona. Pois sempre todo, bueno, pero- todo Pero axuda. mira, hai unha cousa que cando entras, por exemplo, no Spotify, non? Que supoño que todos as plataformas teñen algo semellante, e entras en bandas de colegas, tal, non sei que, de repente ves 20 ointes mensuais, 30 ointes mensuais, e joder, descorazonador porque sabes a de curro que hai detrás diso, e claro, o sea, hai que chegar a xente, se non estades vos polo medio, Sí. cancións con 40 escoitas, está Spotify cheo, o sea, é un drama eso. Pois o que toca agora, a quen este vendo isto, quen chega ata aquí ou vexa calquera cousa, na descripción van estar as vosas redes, o vosso Spotify, as vosas plataformas para que a xente lle dé a seguir e escoite os vosos discos, que este atento a ao que veña aí adiante, as concertos que veñan, a esa presentación o que estás preparando, que vai a ser brutalísimo o que ides a facer, e que oxalá teñades, pois, non sei se chegaredes aos recintos que falamos, unha capítulo ou que, pero que o camiño que fagades, pois, que sexa divertido e que este cheo de moita música. E a quen ve isto, como dicía ao principio da conversa, estamos chegando ao final da tempada, quedan unhas
conversas, me parece, máis ou menos. Igual non verán público algún aí solta de proxectos cos que levo tempo tentando cuadrar e igual facemos aí algo especial, pero bueno, esta tempada quedan 4, que estén atentos aquí a Canle porque son proxectos moi chulos e interesantes e distintos entre eles. E como sempre digo xa, para terminar, a vida sen música se pode vivir, porque é verdad, non? Que tes comida, tes bebida, hai nutrientes e vives. Pero falta algo, verdad? Falta algo. Así que o que nos toca a todos é apoiar a música en directo e vernos onde haxe a música en directo, porque ese momento, polo menos, mentras empeza un concerto e acaba, imos ser moi felices. Xente, moitísimas gracias por ver a conversa e a vos, rapaces, moitas gracias por ter pasado por aquí. Moitas Gracias, Veña. Unha aperta. A mercar o disco.